Cara a ela, esa pomba. Semella inofensiva, pero non se fíen, non o é. É unha ave depredadora, sobre todo, de terrazas. Yo he venido aquí a hablar de mi libro. Manchan bastante. Amanhã os barrendeiros teñen que andar con agua sempre. Ana, Diego, vexo que xa non quedan olivas, tampouco queda patacas, houbo que comelas rápido, non? Sí, hai que ter moito cuidado coas gaivotas e sobre todo coas pombas. O problema é para mí cando son moitas que xa non podes nin falar coas túas amigas porque estás pendente de que non te vayan a roubar unha pataca ou que sexa. Vexo que tedes algunha medida de seguridade, pinchos, mira, está voando unha pera igual o que poñas porque aparecen igual. Sí, aparecen igual, o te paran acá, te cagan acá, se paran aí, te cagan aí. Como te defendes, Ana, ante un ataque dunha pomba? Hai que ser agresiva. Hai que marcar territorio. A mellor defensa é un bo ataque, Ana, sempre. Se elas veñen eu vou, non? Sí. Como se defende delas? Oh, dándolle co bolso ou coa man ou co que sea. Terminan tirando los vasos, se comen las cositas, te cagan todo también, tenés que limpiar, es un desastre. Vostede botalle comida, Rosa? Non, Nin de broma. Nin de broma, senón estanme sempre diante dos pés. Pois, compañero, acabamos de descubrir onde teñen o baño as palomas aquí na Marina, en riba do toldo. Eu boto a correr, porque cada vez que vexo unha pomba, eu non. Claro, despois hai ese problema, que hai xente que non lles gusta nada. Eu sinto como un rechazo moi grande. Vos tedes aquí unha terraza grande, imagino que a vosa loita coas pombas e as gaivotas é algo diario, non? Sí, temos aquí moito que pelexar con elas. Non traen tarxeta para pagar, pero sí, entran para dentro, para o local. As gaivotas, por exemplo, sí que lles teño un pouco máis de respeto porque sí que, bueno, son un pouquiño máis agresivas, vamos decirlo así. Sí, digamos que ademais teñen un pouco máis de forza tamén. Sí, claro, sí. Estás tentando a sorte. Para eles iso é bocata de cardinal. Y además no te da tiempo a nada, porque de repente haces así y ya te voló. Tienen un control increíble, se ponen arriba y ya saben justo cuando vas a pagar, ya deben saber lo que es la tarjeta. Con los periodistas, ¿qué hacemos? Pues como las palomas. ¿Qué hacemos? Chamárame moitas cousas, pero pomba polo de agora aínda non. E ti que opinas? ¡Vaya usted a la mierda! ¡A la mierda! Non lle gustei? Paloma, ¿qué van a saber?